Para eso estamos. Sí, bueno, estaba intentando unificar criterios, non? Por exemplo, vostede falou da homoxeneidade de Galicia ao longo dos séculos, de ser unha nación con institucións propias, lingua propia, en fin, coa súa especificidade, non? Pois o fito diferencial galego. E por outra parte, lendo os textos de As bases materiais da nación de Marx e Engels, que vostede escribiu fai tempo, pois vese que manexa conceptos dos anos 80. Eu pregunto, porque lle preguntei ao profesor Israel se o materialismo histórico estaba superado. El díxome que non. Entón, vexo aquí, nestos textos se utilizan conceptos como reproducción simple, reproducción ampliada, acumulación de capital, en fin, os conceptos clásicos dos anos do marxismo vivo. Non sei se todavía se pode aplicar o materialismo histórico na historiografía ou non. Eso que quería que me aclarase. Sempre preocúpache o mesmo sempre, pero me parece importante que se empece o coloquio sempre por aí, porque mira, Manuel, é un problema xeneracional. É dicir, estou convencido que a maioría dos teus compañeiros de curso pois probablemente non lle inquiete tanto. Nos inquieta aos que vivimos xustamente esos anos en que o marxismo era predominante nas ciencias sociais e no mundo da política, pero vamos, concretamente nas ciencias sociais e nas humanidades nas universidades, non só aquí, sino en toda Europa, a partir, sobre todo, xa desde un pouco antes de maio de 1968. Claro, o mundo cambiou moito daquel momento cando éramos nós novos, no? Ata hoxe en día, pero unha das cousas das mellores herdanzas que deixou o marxismo foi que se incorporou ás ciencias sociais, eu creo que dunha maneira irreversible. Non é a única corriente de pensamento que o fixo. É dicir, de algunha forma, as ciencias sociais e a historia como ciencia sigue sendo marxista porque, aínda que non se proclame como tal e hoxe non seña nada habitual que un historiador, un sociólogo, un filósofo se declare marxista, pero na historia que facemos, é dicir, na mellor herdanza histórica profesional que hoxe en día podemos ter, está o marxismo e está o estruturalismo e está moito máis atrás para os historiadores o positivismo ou a escola de Anales, etcétera, non? Ahora temos que enfrentarnos a cuestións moi distintas, non? E a retos moi distintos. Además, vivimos un mundo dominado polas novas tecnoloxías, o cual obriga a moitos cambios tamén no exercicio do oficio historiador e en xeneral das ciencias sociais. Pero un dos erros maiores que se poden cometer, e algúns o fan, pois ou volvendo ao positivismo, por exemplo, ou planteándose unha fuga adiante co posmodernismo. Pero a maioría sabemos perfectamente que non chegaría a nosa profesión hasta donde chegou, sin a aportación que nun momento moi lonxano deron xa os positivistas e moito máis perto de nós os marxistas ou a Escola de Anales, por falar da historia e da escritura da historia. Claro, que pasa? Que tamén se cometeron erros. Entonces, eu defendo, e en Historia de Debate defendemos, que dunha maneira autocrítica non se debe facer tabla rasa das vanguardas historiográficas no século XX. E iso vale tamén para o conxunto do que aportou o século XX a todos os ámbitos, eh? Non solamente neste caso ao ámbito máis académico, máis científico. E vale moi especialmente para o marxismo. Aínda que solo fora porque a crise actual que sentimos con maior forza que en outros lugares en Europa e que dentro de Europa sentimos con maior forza no sur de Europa, puso en evidencia, digamos, os fallos do capitalismo. Leía dun colega que coñezo outro día que hai 10 anos ao mellor considerarse anticapitalista pois daba risa. E hoxe, sin embargo, todos somos, de algunha maneira, anticapitalistas. Porque non podemos soportar e estamos sufrindo unha crisis que provocaron os especuladores financeiros e que estamos pagando todos os demais, incluído non poucos empresarios que están desaparecendo nestes días, e non só pequeno, sino tamén mediano. Aunque solo foro por eso, o marxismo seguiría estando de actualidade. A min, concretamente, e eso vai a posición de Historia de Debate tamén, hai tres cousas do marxismo que hoxe en día son indispensables. O que pasa é que hai que reformulalas porque non funcionaron tan ben como se pretendeu orixinariamente. Unha é o compromiso co tempo presente na historia da historia que facemos. Que ademais, se non se declara, é peor, porque todos, de algunha maneira, facendo historia, pois relacionamos pasado e presente. Dicía Marc Bloch que ademais é obrigatorio facelo, non? A historia se fai nun presente en relación cun pasado moi remoto. A outra aportación do marxismo, que hoxe en día hai que está vixente, pero de algunha maneira hai que reformulala, é a necesidade de facer unha historia pensada, unha historia reflexionada. Por exemplo, eu utilicei na lección do outro día un congreso que meu compañeiro e amigo, vamos, o profesor Xerardo Pereira organizou nos anos 90 sobre o feito diferencial de Galicia. E se nota, o digo autocríticamente, eu non participei nel, unha diferencia moi clara entre os colegas de prehistoria e antiga, que non só fan traballo empírico, sino que ademais reflexionan sobre o celtismo, sobre a identidade da cultura castrexa. Eu fixen unha síntesis aquí desas aportacións respecto de os colegas de antigua, moderna, incluso contemporánea, que a pesar do título do congreso, dese congreso, o feito diferencial de Galicia, non fan teoría, non debaten. Entón, eso é unha aportación histórica da historiografía marxista. Non solamente, pero eles son os que máis insistiron na necesidade de facer teoría, non só práctica empírica en historia e en outras ciencias sociais. E outra aportación moi importante que eu a estou poñendo en práctica aquí nesta charla sobre a identidade galega na historia, que non as teño escritas, están en proceso de investigación e de reflexión, é a necesidade de volver a esto que pretendía o marxismo da Escola de Análise, de facer unha historia total, non unha historia fragmentada en especialidades e en temas. Intentar nova aproximacións globais. De feito, estouno facendo tanto desde o primeiro momento, explicando, aproveitándome do traballo de outros colegas, porque eu non investigo o período antigo e prehistórico, explicando a identidade galega, pois, combinando factores de tipo económico, de tipo social, de tipo cultural, de tipo lingüístico e de tipo político. Que non é solo polo gusto de facelo, ou pola moda de facer na época de globalización unha nova historia global, é que ademais se non se entende os fenómenos históricos complexos. E o fenómeno nacional é un fenómeno histórico complexo. Unha que non ten que ver con Aneiros. Falaches antes do Couto Mixto, este que estaba aí unha terra de nai. Esa zona está poboada, é grande, pequena, como é un pouco eso? Bueno, o Couto Mixto é toda unha curiosidade e algo que nos enche do orgullo, non? Porque que houbera non só porque chegara a nosos días esa experiencia histórica, senón ademais porque os propios veciños, con algunha axuda externa, se foran conscientes da importancia dese patrimonio inmaterial. Digo porque hai documentación, pero documentación, pois eso, do século XIX sobre esto que vou a explicar, porque isto vannos seguir en internet outros que non saben o que é o Couto de outros amigos e colegas e xente interesada, facendo algúns un esforzo co galego, pero eu sei que este galego falando dun tema de historia se comprende perfectamente. Entón, o Couto Mixto é simple, é unha reminiscencia que quedou de unha época moderna, de orixe medieval, pero que isto na época moderna contemporánea continuou, en que os veciños dunhas aldeas podían decidir. Si eran do rei de Portugal ou do rei de España, si eran galegos ou si eran portugueses. E eso quedou como petrificado aí ese concepto de fronteira difusa de orixen medieval, que quedou aí emparedado entre dous estados que xa a partir do século XVI non só son estados que crean unhas fronteiras de verdad, senón que ademais que estuveron en guerra entre eles como máis de unha vez na época moderna, no? Entonces, pois é unha reminiscencia seguida dunha tradición porque que se recuperou hoxe en día, no? E iso non pasa solamente co couto mixto, pasa tamén, antes fixe unha referencia cos xudeos libres que vivían na Galicia medieval, logo como xudeo conversos foron perseguidos na época moderna pola Inquisición. Os liberais mantiveron esa tradición que logo foi recuperada xustamente no 68 por uns amigos meus na vila de Ribadavia coa primeira festa de historia que se fixo xa a finais dos anos 60 ou principio dos 70, non me acordo, todavía na época franquista e que persiste hoxe en día. Esa é a relación tamén pasado-presente é dicir, recuperar esa historia que agora pode ser exemplar tamén, non só servir ter uns obxectivos de entretenemento, sino pode ser o seu recordo, a súa lembranza pode ser exemplar hoxe en día, non? Pode ser exemplar hoxe en día recordar e saber como callou, se formou ao longo da historia unha identidade galega que hoxe está, ou unhas identidades nacionais na Península Ibérica que hoxe están na boca de todos, sobre todo pola confrontación de Cataluña co Estado e co goberno de España polo tema do referéndum de autodeterminación. Entonces, tamén sei que en Cataluña se está facendo, porque é a función da universidade tamén, explicar que esas realidades veñen de moi atrás, e o caso da nacionalidade catalana, creada tamén igual na plena Edade Media, ten uns orixes moi distintos e moito máis seculares e menos vinculados á Igrexa que o noso, porque é un feudalismo clásico de tipo francés por la influencia que houbo durante toda a Edade Media en Cataluña por parte de Francia, sobre todo de Occitania, do sur de Francia, de maneira que o conde que a desaparición do Imperio Carolinxo deu lugar ao primer conde alí en Barcelona, non? Entón, nese sentido, a orixe do feudalismo catalán é clásica desde o punto de vista do feudalismo europeo, donde o clasicismo ten unha orixe en francés. Simplemente, o Imperio Carolinxo distribuiu o poder nos diferentes condados. Aquí tamén eso chegou, naturalmente, na alta Edade Media, pero sempre estuvo mellor situada que calquer familia nobre laica a Igrexa para quedarse cos mellores señoríos, coas mellores xurisdiccións para constituir señoríos eclesiásticos. Bueno, eso xogou un papel positivo. Eso non nos vale para nada toda esa moda anticlerical que ven ahora de a cabalo da indignación social, porque a Igrexa xogou un papel na formación nacional de Galicia e logo na lección última, que será mañán, explicarei como xogou tamén un papel positivo na revolta irmandiña. Mais. Siguen mantendo algunha identidade particular, peculiar, esa xente desa zona, non? Bueno, a tradición que gardan, que non é pouco, non? Bueno, ahora non se dá esa posibilidad. Quero decir que tes pasaporte español ou tes pasaporte portugués, pero o que gardan é a tradición, que é máis importante que calquera outra cousa. Se trata dunha reminiscencia histórica, non? Yo, Joel. Que, bueno, para comentarle. compañeiro que yo soy da Couto Mixto, bueno, te puedo decir que hay un recuerdo, o sea, quiero decir, creo que este derecho que tenían estos tres pueblos que conforman el Couto Mixto se lo quitaron así como en 1860, más o menos por ahí, ¿no? Pero bueno, todavía existe el recuerdo entre los paisanos, gente, bueno, con poca formación y tal, pero que aún así recuerdan este pasado de digamos, indeterminación, digamos, estatal, ¿no? Por decirlo así, ¿no? Que es algo significativo, ¿no? Después de más de un siglo y medio bueno, ya de pertenencia a España, propiamente. É un mérito deses veciños. Tiveron apoio exterior e xente interesada que estudiou o caso e en fin, pero de todas as maneiras é mérito deles, porque non é nada habitual que a historia chegue dende tan lonxe. Bueno, pasa que aí foi ininterrumpida, porque en definitiva, si pensamos en términos medievais, pois mediados do século XIX, pois que chegara unha tradición medieval así activa hasta mediados do século XIX, pois bueno, tamén non é nada habitual. Bueno, os foros chegaron, se eliminaron a principios do século XX, eh? Os foros teñen un orixen tamén pleno medieval, tamén, e eclesiástico, etc. Pois xa non eran os mismos foros. <laughs> Naturalmente, os do século XX, principios do século XX non eran os mismos foros que no século XIII. Bueno, aparte de Manuel e Xoel, hai alguén máis que queira decir algo? Sí, dime o teu nome. Harriet. Que? Harriet. Ja? Harriet, ah, de acordo, Harriet, sí. Eu quería facer unha pregunta, porque fixen a lectura do texto de Castelao e fala moito do sentimento que tedes aquí, que é a muiña e a saudade da fariña e cosas deste tipo. E faime moita ilusión porque alí non temos ese tipo de sentimentos e non sei por De que país eres? Son inglesa. Inglesa. E non temos ese tipo de cosas e non sei, non entendo moi ben porque aquí tedes todo iso tan importante na vosa identidade. Bueno, na nosa, porque eu eso que tú falas un galego magnífico. Mira, nin siquiera en Irlanda, nin en Gales, nin nada. Hai algo parecido a eso se podía dicir no, en castelán nostalgia, é dicir, este sentimento de nostalxia, o que pasa que decir saudade e morriña, que non son exactamente o mismo saudade e morriña, pois bueno, no, é intraducible ao castelán, no? Supoño que ao inglés tamén, pero para que un hispano, un español falante o entenda, pois é este sentimento de nostalxia que ten que ver eu que sei, con a poesía que logo se lle puxo música Negra Sombra de Rosalía, ese sentimento, si queréis, un pouco tamén pesimista, pero ao mesmo tempo lírico, unha lírica pesimista, característica da idiosincrasia galega, cuxos oríxenes non sabería decir. Home, nas cantigas de Amigo se pode ver algo desto xa. Nas cantigas de Amigo, verdad? Nas cantigas de Amigo. Creo eu, non nas de Maldecí, pero nas de Amigo se pode ver este sentimento de perda, de esta especie de tristeza, de nostalxia que nos leva ao término de saudade, que compartimos, obviamente, como tantas cousas, cos portugueses, non? E que incluso utilizan máis e estudian máis todo isto da saudade, que se cadra máis a saudade que a morriña, que é un término máis coloquial e menos elaborado intelectualmente. Hoxe nos parece moi así, non? Pero porque, vamos a ver, si falamos das cantigas, pois naquela época, pois claro, había este sentimento de perda do amigo que se perde, é dicir, na relación de parella, no namoramento, etcétera Pero ao mesmo tempo están nas cantigas de Maldicer, que eran crítica social e E algunhas moi combativas, non? Como xa sabemos, sempre hubo esas dúas Galicias, a Galicia rebelde e a Galicia nostálxica, a Galicia optimista e a Galicia aparentemente lírico pesimista. Inda que a Galicia, en fin, histórica, nos períodos que estamos a falar, sobre todo castreso e logo medieval, é Galicia moi rebelde, non? Moi rebelde, é dicir, hasta a época moderna non se crea ese estereotipo de galego dubidoso que está no medio da escaleira, non se sabe si sube e si baixa, en fin, que así con moita parte de atrás, non? É dicir, etcétera, nada, eso, a Galicia que eu coñezo máis, que a Galicia medieval, é unha Galicia moi rebelde, todos, desde as clases populares hasta a propia nobreza, eh? E a Igrexa, bueno, a súa función non se presta a eso, pero sempre participou de alguna maneira nas revoltas sociais e nas loitas internobiliarias tamén. Somos un país cunha tradición rebelde, pero ao mesmo tempo nostálxica, as dúas almas, si queredes, pois falando con un estereotipo máis moderno, pois con unha alma femenina e unha alma masculina, falando de un estereotipo naturalmente patriarcal e machista, sin dúbida algunha, non? Entón, dicindo o que dixen, pois termino.